salir toda. Temos que darlle as grazas á boa de Gael. Foi moi xeneroso pola súa parte deixarnos apañar castañas aquí para facer un agosto. Era tan contado que o pagamos nós. Como xa vai un pouco maior e non pode apañalas, ademais, prefiro que o pagamos nós antes de que a xente se aprensiva e nos vai a coller sen pedir permiso. E que podemos facer para agradecerse? Pois penso que levarlle unhas cantas e, como non, convidaronos en agosto. Pois veña, ao choia, que aínda se nos va a facer de noite. Como o souto é bastante grande, eu propoño que nos separemos así apañalas máis rápido. Boa idea, eu collo caraló. Pois eu caraló. Pasan cousas raras. Quen anda aí? Non te asustes, son eu, a Samaín. Vaites, non o podo creer. Pero por que choras? Porque estou moi triste, todo o mundo confúndeme con Halloween. Pero iso pode ter solución, non si? Tranquilo, que os meus amigos máis eu imos te axudar. Faríades iso por mí? Por suposto, hai que axudar a quen o precisa. Agarda, que vou nos buscar. Non para gastar, só me pode ver unha persoa por día, senón ocorrerá unha desgraza. Sen problema. Volve a agocharte logo detrás da pedra e asunto resolto, non? Como o ves? Vexo o señal, agardarei logo vengo agochadinho. Perfecto, vou nos buscar. Rapaces, vinde acó. Que foi? Que pasou? Non me ides creer, teñan razón que neste desouto pasan cousas raras. E logo, que pasou? Non será que non queres dobrar a longa a apañar castañas? Ides flipar, atopeime o Samaín. Pero ti te leaches, levaches un golpe na cabeza ou algo así. Tedes que confiar en min. Vou vos levar onda el, pero non o podedes ver ou ocorrerán cousas malas. Só pode ver unha persoa ao día e hoxe cubriu a cota comigo. E por que temos que ir onde el? A mí dame un pouco de medo. Eu estive con ele, non me fixo nada. Está moi triste, coido que estaría ben axudarlle. É louco, que problema ten? Como lle podemos escudar? Mellor que volo conte el. Imos aló. Imos. Aquí é, Samaín, segues aí. Sigo, ves cos teus amigos? Ben, eu quero verte a ti. Estás tolo, lembra que nos cantou Herea. Sinto, esquecino. Pico má curiosidade. Moitas grazas por vir. De verdade que queres axudarme? Pois claro que sí. Pois ben, o conto é o seguinte. Sei que cousas do Halloween andan na miña procura para fastidiarme, pero para desfacerse deles ides precisar de axuda do Brita. Onde podemos atopalo? Pois non moi lonxe de aquí. Mirade nos carballos, de seguro estas horas andan a procura de disco para as súas acórdens. Pois a buscalo logo. Desta terra e árboles llamados. Samaín, sabe tu axuda da nosa. Coidas veces en que non acontece. Seguro que eses pícaros do Halloween andan a molador. Non si? Tal cal. Que podemos facer para axudarlle e deixe de estar triste? Pois non mos ten moita ciencia. Vedes esos vasos grandes con xestas? Vemos, vemos. Pois collede unha cada vos. Agora, desprendede as cara a min. Voulles botar un meigallo 2 veces. E cando pronunciedes dientedes es indesexable. E aceitedes as varitas, liscarán mortos de medo. Vai, te de aí, non es do Samaín. Vai, te de aí,
Non es do Samaín. Vaite de aí, non é do Samaín. Creo que xa estamos listos para espantar a quen queira molar o Samaín. Moitas grazas, querida. O Samaín agradeceracho. Pois, toca logo ser a buscar estas cousas que tanto molan o Samaín, non? Toca, toca, vamos a ver o que vou. E ti, que andas facer por aquí? Sí, pues vas a saber o que é. Botarás unha man. Pois vai che boa, Vilaboa. Axudadesme. Non me fai falla. E cando toco o Samaín vou no papá. Iso que ti crees. Axudadesme. Espero que se vos perdeu por aquí. Pois vas de cachas. Axudadesme. Iso
compañía Paiche de ahí. ¿Sabes por dónde ven? A bruxa Diego. Lola. Tony. Lidia e Unai. Antonia. Sarai e Daniel. Vida. Víctor. Caído. Para acabar con la temporada. Eso dentro. José. Xavi. Alex, Fernando, Orcegos. Amigos y amigas. Álvaro. Amigos y amigos. Álvaro. Vera.